¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Alerta sanitaria en Madrid, después de que se confirmara que una enfermera de origen gallego es la primera mujer, la primera persona contagiada con el virus del ébola fuera de África. Vamos a tratar con detalle este asunto en el transcurso del programa de esta noche, pero un pequeño avance. Marina Cadegato, buenas noches. Hola, Fernanda. ¿Qué detalles sabemos en estos momentos? Pues Fernanda, que es de origen gallego, auxiliar de enfermería, tiene 44 años y es también el primer caso de contagio de ébola fuera de África. En ningún otro lugar del mundo esto había sucedido. Esta enfermera atendió a los 2 misioneros españoles que vinieron desde Sierra Leona para ser tratados aquí en España. Los primeros síntomas aparecieron el día 30 de septiembre y cuando ingresó hoy en el hospital la sometieron a 2 pruebas y ambas dieron positivo. En estos momentos Sanidad está elaborando un listado de personas con las que haya podido tener contacto y mientras tanto, Fernanda, la ministra de Sanidad, Ana Mato, pide calma. Pois enseguida, como decía, entraremos en todos os detalles que teñen que ver con esta nova de alcance que está sendo abordada por todos os periódicos digitais de Occidente, polo menos ese primeiro contagio fora de África dunha persoa co virus do ébola, porque nestes momentos queremos saudar a Emilio Pérez Touriño. Moi boa noite. Hola, boa noite. Expresidente da Xunta de Galicia, que estes días anda enredado outra vez nun novo libro, Crise Global e Crise da Política. Señor Touriño, ata onde chega a crise da política? E como de preocupados temos que estar? Bueno, creo que estamos vivindo unha época que xa ven sendo moi longa, non? Podemos cifrar de 2008, 2009 para aquí, onde vivimos unha crisis moi profunda, non? Moi profunda que probablemente é moi complexa porque afecta a moitos órdenes da vida moi diferentes. É unha crisis que nace como crisis económica, que vai mutando en crisis de débeda, crisis financiera, crisis en definitiva de competitividade finalmente, pero que pronto chega a convertirse ao mesmo tempo en unha traducción de crisis da política das institucións. Non? En España, se un volta a mirar atrás, bueno, pues, a democracia, a transición nace en torno a uns pilares que hoxe en día pues, están moi debilitados. Non? Falemos do autogoberno, falemos de o que o estado de bienestar, ou falemos dos valores democráticos e das propias institucións democráticas, sistemas de partidos, etc., pois 30 anos despois, ou algo máis, todo eso se está posto en cuestión de moi diferentes formas e maneiras. Co trasfondo do desempleo, do paro masivo, do crecimento da desigualdade, que creo que é o caldo de cultivo que fai agromar toda esta crisis. Esa crise da política é fruto da, enténdaseme ben, da torpeza dos políticos a hora de comprender o que estaba acontecendo e cales eran un pouco as arelas da cidadanía? Foi torpeza, é torpeza da política, a crise que está vivindo a política? Bueno, como casi todo ten componentes diversos, non? É probable que se sexa unha das componentes, seguro que sí, pero non creo que sexa a explicación total ni tan siquiera parcial ou a máis determinante, non? Eu creo que hai algo máis alá que hai que interrogarse e preguntarse, non? Por que o Estado, é dicir, a política, a intervención, a regulación pública cede terreno aos mercados? Por que cada vez se produce un maior divorcio entre os ciudadanos e a gobernación, por que calquera dos problemas fundamentais que hoxe temos en España e en Europa non se pode solucionar nin atender dentro dun solo país, e probablemente por aí veña parte da explicación, o meu modo de entender, o trato de razonar e argumentar neste ensayo, neste libro, non? Eu creo que ten que ver moito con o feito de que a globalización e a crisis, en particular no ámbito europeo, fai que teñamos cedido moneda, é dicir, a economía se desenvolve no ámbito do global, no ámbito dos mercados, en particular no ámbito europeo. É nese ámbito onde se decide o fundamental da economía. E, sin embargo, a política, a regulación, basicamente se preserva en cada Estado-nación. E temos un divorcio, unha asimetría entre a capacidade de regulación e intervención dos mercados financeiros, do empleo, da deslocalización industrial, do mestizaje cultural, da inmigración. Todo eso necesitamos dun espacio que é o espacio europeo, e un espacio europeo que, sin embargo, é unha especie de patocoso, non? Que reacciona tarde mal a crisis e que probablemente reacciona tarde mal coa estrategia da austeridade e que, ademais, non ten instrumentos. Cando falamos de resolver os problemas, falamos de mutualizar a deuda, de que ibera un presuposto comunitario, de que tiveramos un tesoro, é dicir, políticas compensatorias que Europa non dispón delas. Temos unha Europa cun vacío democrático extraordinario, porque é unha suma, no fondo, de grandes burocracias,
e temos unha Europa que non ten os instrumentos necesarios. Un dos grandes damnificados de todo este panorama, cando falamos de crise da política, e vostede ocúpase moito do que está acontecendo co seu partido, un dos grandes damnificados, decía, é o Partido Socialista. Vostede entende o término casta? Bueno, sí no sentido máis popularizado do tema, non? Cando un vais ao análisis, creo que é un termo descritivo que goza da oportunidade, da ventaxa de que sirve para describir un malestar. Eu creo que o fenómeno, en definitiva, o fenómeno do Podemos, o fenómeno chamado populismo, é un fenómeno que expresa, en primeiro lugar, é unha expresión da crisis política. A crisis política tradúcese, entre outras cousas, casi sempre que se produce por a ruptura ou debilitamento do vínculo entre representados e os representantes. En definitiva, a debilidade nun momento determinado do sistema de partidos que entra en cuestión. Aí nace ese tipo de alternativas. Pero por que engancha ese discurso da casta e non engancha a política tradicional, digamos? Porque é un canalizador do malestar cidadán e sintoniza co malestar cidadán que entende que todos os gobernos, a mí me gusta facer unha reflexión a modo de exemplo, non? Pense uno que pasou en España na última época de Zapatero e posteriormente ahora co goberno de Rajoy, un desgaste profundo e brutal de ambos os dous gobernos, na última fase, na resposta diante da crisis. O que lle pasou a Sócrates, socialdemócrata, e logo o que lle pasa a Pasos Coello, o que lle pasou a Sarkozy, coa crisis que o leva por diante, e o que lle está pasando a Hollande. É dicir, a capacidade de actuación e o marxen de maniobra que os mercados, os grandes poderes, a globalización, etc., deixan o ámbito de cada goberno nacional é relativamente reducido e restringido. E os ciudadanos, con razón, en definitiva, sinten un divorcio, unha distancia, unha lonxanía coa acción política, porque dicen, son incapaces de resolver os problemas. Vostede fala de más mediatización da política, que non sei se é unha forma de falar de populismo. Bueno, como digo... Hai unha certa entrega dos novos políticos, digamos, unha certa servidume ao mundo da comunicación. Está claro que o mundo da comunicación... É máis importante facer eslogans que facer política. Vivimos na rede, en comunicación instantánea. O tempo da política, en definitiva, necesariamente da política democrática, en gran parte é un tempo lento, porque os proxectos, as transformacións, os cambios, etc., non se producen da noite para mañán. E o mundo da comunicación, o mundo da hoxe en que vive na ciudadanía é un mundo rápido, instantáneo, non? E queremos contestacións inmediatas, iso produce unha sintonía. E, dende logo, marca a pauta da política que se fai hoxe, non? E os políticos saben que teñen que vivir no mundo do tuit, no mundo do titular constante, no mundo da resposta inmediata, e, bueno, que é un mundo real, pero que ten os seus defectos e as súas grandes limitacións. O novo secretario xeral do Partido Socialista está un pouco a servidume dese novo modelo, digamos. Pregúntolle directamente, que lle parece, por exemplo, que Pedro Sánchez entre nun programa como Sálvame, e se forma un pouco parte dese fenómeno que vostede describe? Eu creo que, sin dúbida, Pedro Sánchez representa a renovación, unha xeneración nova que chega a facer política e que sabe que ten que desenvolverse nese contexto, neses termos, e que se non o fai así non existiría, non? Por tanto, é un cuadro, é dicir, unha perspectiva, un panorama no cual necesariamente ten que moverse. A partir de aí asumes un risco moi grande, claro, de acertar, de equivocarte. A vostede personalmente que lle pareceu? Bueno, en particular eso non me pareceu mal, porque non é tanto que el fora a protagonizar, nin a estar sentado nun programa que ten as características que ten, como que, a vista de que ali se estaba dicindo as cuestións, entrou para aclarar, para clarificar, etc., telefónicamente. Pero, por exemplo, vostede vería Rubalcaba facendo algo semellante? Pois probablemente non por un tema xeneracional, pero eu creo que aí non faría crítica en ese sentido. A mí parece que Pedro Sánchez está asumindo con valentía e, sobre todo, con capacidade de iniciativa, a necesidade de propoñer, de salir, de orientar, de decir. Cando faz eso, pois tes risco de equivocarte. Si estás desaparecido en silencio e non actúas con liderazgo que se require, non corres ese risco, pero é moito peor. Vostede fala no libro de cousas contundentes, fala de que o PSOE ten unha crise existencial, identidade de proxecto de liderado, objetivo que o levou ao sitio no que está agora. E que pode suceder co PSOE se non acerta desta vez? Bueno, eu me plantearía de outro xeito, non? Pero en definitiva trataría de contestar a súa pregunta, é dicir, o PSOE ten necesariamente que acertar, porque creo que sigue representando, pois, por historia, por tradición, por
por electorado, por apoio social e masivo, por moitas circunstancias de fondo da sociedade española, é un pilar, unha columna vertebral do noso país. Bueno, é evidente que hai unha crisis de bipartidismo, é evidente que está pasando o que está a pasar en relación co bipartidismo, pero dentro de todo eso, eu creo que o futuro do PSOE se está xogando en definitiva en dous terreos, en dous grandes terreos. Si vai a ser quen ou vamos a ser quen, en definitiva os socialistas, de igual que pasou nos anos 80, de ser capaces de construir un proxecto que conecte coa maioría social, donde a ciudadanía se sinta reflectida nas súas ansias de renovación democrática, de regeneración, de cambio social. O país necesita dun novo horizonte, dunha nova fronteira, é evidente. E o Partido Socialista é o partido que debera estar en condicións e debera ser quen de propoñerse esa gran meta, de construir con todo o protagonismo da ciudadanía, das redes sociales, etc., ese proxecto para unha maioría social de cambio e de reforma. O Partido Popular parece que escolleu a vía do inmobilismo conservador, de non reforma, non querer moverse, estar aí achantado aguantando da situación. O Partido Socialista ten que dar ese paso. Si dá ese paso, é capaz de construir un proxecto dun país de futuro, eu creo que o PSOE ten diante de por sí, pois se non, evidentemente, pois non vamos a porque os marxes acórtanse, non? Os marxes acórtanse, pero hai unha gran demanda social, non? De renovación política e institucional e de renovación no terreno económico e social, non? Non vexo por que o Partido Socialista non vai a estar en condicións de asumir ese desafío, de asumir ese protagonismo que a sociedade lle demanda. Confío en que sexa capaz. É difícil, non o vamos a ocultar, é unha gran tarefa, pero que non hai perspectiva, non hai salida. É dicir, as quimeras e as utopías de refundar a democracia, de partir de cero, de asambleas infinitas, de democracia online, son eso, sinceramente, son, decir, circunstancias dun momento, con toda a vez do mundo, moita xente pode creer que aí hai unha vía, pero creo sinceramente que esa vía, a democracia non se refunda todos os días. A democracia te costa moito traballo e a democracia, que a democracia funcione ben, é a única garantía na loita pola regeneración democrática e pola renovación dun país, non? Decía efectivamente que a política é unha actividade de longo percorrido, pero hai determinadas decisións que hai que tomar pues, a corto plazo, digamos. Parece que hai un certo consenso, e así indican todas as enquisas, de que as maiores absolutas van a estar moi caras a partir de agora e que vai ser difícil que calquer partido bueno, pues, goce desa posición un pouco que permita gobernar como está gobernando nestes momentos o Partido Popular. O cal pon o Partido Socialista na tesitura de tomar decisións. Que ten que facer o PSOE? Ten que pactar con esa nova esquerda que está aparecendo? Cal ten que ter a súa, cal ten que ser a súa posición? Porque tamén se fala da posibilidade de que pacte co Partido Popular. Vostede que cree? Bueno, decir, sobre todo, creo que de maneira fundamental, o PSOE ten que plantearse, por enriba de todo, creo que depois da partida aí virá todo o demais, que é certamente complicado, tratar de construir ese proxecto con vocación de maioría, non? A vocación está moi ben, pero parece que por aí non van, o sea, non vai sacar, nas eleccións xerais que haxa, parece que o Partido Socialista non vai ser quen de sacar unha maioría absoluta. Bueno, pero este país penso, non, que necesita unha mensaxe concreta, determinada, con planteamentos moi concretos para superar esta estrategia do disenso en que está instalado o Partido Popular aquí, alá e aquí tamén en Galicia, que ten dos pivotes, a estrategia do disenso e a estrategia da austeridade. A estrategia do disenso é unha estrategia que non construye, sino que antagoniza posicións entre os partidos. Creo que esa non debe ser nunca a estrategia dun partido como socialista que quere conectar coa ciudadanía e que non lle gusta a búsqueda permanente do desacordo, do disenso e da confrontación, léase o caso con Cataluña, etc., etc., e logo a estrategia da austeridade que nos está levando por un camiño que nos queren convencer de que vamos ben. Claro, pero non me está contestando. Cal ten que ser a posición do Partido Socialista? Ten que incorporarse a coalicións pola esquerda ou ten que facer pactos de Estado pola dereita? É que, sinceramente, comprendo o interés mediático desa pregunta, pero me preocupa moitísimo máis cal é a política que ten que desenvolver o Partido Socialista. Creo que ten que ser unha política autónoma e un proxecto propio. E logo o tempo dirá, despois dun resultado electoral en circunstancias determinadas, en que términos se ten que producir e mover, non? Tal como está hoxe en día a cuestión, eu creo que España necesita realmente unha alternativa pola esquerda,
unha alternativa de centro-esquerda, que a que creo que está en disposición, ou debera de estar en disposición, en vocación, en ganas e ambición, de construir de verdad o Partido Socialista. Eso quere decir renovar o partido, cambiar o modelo político, cambiar o modelo de partido, plantear unha senda de transformación do país. Todo iso é unha tarefa, e non creo que a preocupación do Partido Socialista deba ser, e creo que non debe ser en ningún caso, non sei se non estaremos pecando algo deso, de estar mirando polo espello retrovisor en dirección ás coalicións coa esquerda, en dirección contraria. O Partido Socialista ten que trazar unha folla de ruta, e se non a traza, non haberá alternativa ao Partido Popular e terminará de alguna maneira ganando o Partido Popular. Pero o seu electorado non se merece que nestes momentos o Partido Socialista se ubique, digamos, tendo en conta, como decía, a fragmentación do voto e a realidade que se nos presenta por diante? Pero a ubicación ten que ser en términos de plantear de verdad medidas de fondo de renovación e regeneración democrática, listas abertas, limitación de mandatos, lei electoral, revisión a fondo da financiación dos partidos, etcétera, etcétera. Todo ese campo democrático que a sociedade está demandando é que un partido, eu diría casi que único partido, con credibilidade de poder gobernar, que pode plantear eso con rotundidade e ambición, é o Partido Socialista. Non ten que estar mirando para o que diga non sei quen ao seu lado ou outro lado. Ten que plantear aquilo que cree que a maioría social exixe e demanda. Eso quen ten que facer é o Partido Socialista. Exactamente igual no terreno do contrato social, da reforma fiscal, etcétera, etcétera. E creo que eso será o que ao final marque a pauta. E a partir de aí non me preocupa excesivamente o problema da coalición, que creo que tampouco lle preocupa aos ciudadanos. Os ciudadanos o que queren saber é que dice o Partido Socialista que gobernou España durante tantos anos da reforma fiscal, do desempleo, do modelo de industrialización, da crisis ambiental, da política enerxética, do paro, da mocidade. Eso que ten que construir, non mirar se vamos a pactar ou non pactar pois con Esquerda Unida, con non sei quen, con outra forza política. Con Podemos. Pois, por exemplo, esa pode ser unha pregunta que se formularán en algúns terrenos. Eu creo que a inmensa maioría dos ciudadanos ao día de hoxe non é esa a súa preocupación. Non? Cal é a principal preocupación dos cidadáns agora? Pois eu creo que por enriba de todo hai un doble pivote, non? Que ademais ao final conecta, non? Que a desigualdade creciente, o paro, é dicir, o problema da mocidade, a falta de horizonte, sí, perspectivas nun país, e de outra parte, pois, ver cada día que a política se move en parámetros de desolación, de corrupción, de asfixia partidaria, de toma de control da sociedade civil polos partidos. Eu creo que son os Que efecto cree que ten a corrupción? Por exemplo, este último capítulo que ten que ver con esas tarxetas black, esas tarxetas opacas de Caja Madrid. Como cree que isto influe, bueno, pues en toda esa necesidade, todo ese proceso de regeneración do que vostede fala? Porque a xente teño a sensación de que xa non se cree nada, non? Demoledor, non? Eu creo que ten un efecto devastador, demoledor, porque cando parece que empezas a avanzar por un camiño, de repente, de novo, volvemos a toparnos con este asalto ao público, ás arcas, é dicir, a esta inmoralidade completa. Pero vostede que foi presidente da Xunta, había tanta porquería no sistema? Pois, sinceramente, teño que dicir a verdade, eu creo que non, non? O que pasa é que, claro, non é tonto, nin caeu do ceo, bueno, mira ao redor e ve o que vai pasando e o que vai sucedendo. Sinceramente, creo que non, que hai unha maioría que do sistema que funciona con entre comillas, de unha forma limpia, dunha firma sana, pero, bueno, claro, hai casos espectaculares, non? Que derrumba todo. Eu refiro-me sobre todo a eso que chamamos a corrupción negra, a corrupción potente. Logo están as pequenas corruptelas que, en calquer caso, tamén forman parte da cultura, non? Social, etcétera, que hai que eliminar. Pero o drama está, pois, en eso, un caso como de Bankia, donde parece que aquilo era un saqueo, non? E un caso como de Pujol? Pois tan demoledor como outro, non? A verdade que non deixa de... Ora, e quen dice, non me sorprendía. Pois sí, a mí teño que recoñecer que tive a ocasión de coincidir con Pujol cando estaba de secretario de Estado de Infraestructuras, non de presidente, moito antes, non? Teño estado moitas veces no despacho da Generalitat con todo o tema do AVE a Cataluña, do aeroporto de novo que se fixo, de todos os temas do 92, que me tocaba levar por parte do Ministerio. E claro, me altera o esquema vital personal pensar que o presidente Pujol pudera estar facendo esta faena a ciudadanía, este engaño. Como secretario de Estado de Infraestructuras, isto das comisións, que parece que tamén é unha cousa
vamos, habitual en determinados ámbitos? Bueno, eu vivín chegar á Secretaría Xeral de Infraestructuras, sendo ministro Borrell, existía pues, unha especie de voz popular das comisións, da obra pública, etc. E aquelo se cortou de raíz, non? Se montou unha mesa amplia, cunha serie de equilibrios de controles que eu creo que razonablemente foi unha etapa onde podo decir que dende logo se radicou calquer forma de aproximación a calquer tipo de financiación Pero antes, previamente, tiñan constancia de que había malas prácticas? Bueno, se decía, se escoitaba, era a época do 3% en Cataluña, aquí tamén en Galicia, en comunidades distintas existía un rum-rum, non? Entón, bueno, había que plantearse aquilo directísimamente. Borrell colleu o toro polos cuernos e realmente montamos un sistema de control que pensamos que evitaba calquer veleidade. En calquer caso, creo que un dos grandes temas que hai que revisar neste proceso de renovación democrática, non? Todo o que ten que ver coa contratación e a financiación de partidos. Hai que darlle unha volta, porque creo que do urbanismo e da financiación dos partidos e a contratación ven gran parte das corrutelas, inda que hai outras moitas ao que se ven. Fala vostede no libro da necesidade de avanzar nun modelo territorial baseado no federalismo, é unha das apostas, un dos selos do Partido Socialista. Para a xente que nos está escoitando, dígame dúas diferencias fundamentais entre ese modelo federal, polo que vostede aposta, e o actual modelo autonómico. Bueno, se dice que é difícil, que son iguales, que non sei que, en fin, pero creo que é moi sencillo, non? O modelo autonómico é en realidade xa un modelo federal, porque o modelo federal ten niveles distintos de desenvolvimento. Por lo tanto, estamos falando dentro dunha mesma familia. É un nivel moi elevado de descentralización autonómico que lle falta para ser máis completamente federal. Eu creo que os déficits federales, nunha conferencia no ano 2000, vai a facer 14 anos, eu xa reclamaba a reforma constitucional e a reforma do sistema por dúas razóns. Hai unha asimetría de nacimento que está aí, que é a asimetría na financiación. O sistema do concerto cupo do País Vasco xenera unha asimetría que fai que este unha das grandes patas de debilidade do noso sistema. A reclamación catalana, non de ahora, sino de fai moito tempo, é unha emulación, é un querer ser de maiores, entre comillas, o digo un pouco de broma, non como o País Vasco, está aí. E logo, o gran déficit que tamén ten o Estado das Autonomías xira en torno á falta de elementos que excitaran a cooperación multilateral entre o Estado e as comunidades autónomas. Hai que entender que as comunidades autónomas son tamén goberno, son cogoberno. Estamos nun Estado composto. Por lo tanto, falta un Senado-Cámara Territorial, e faltan uns instrumentos que permitan que exista unha lealtade que, fruto dese déficit federal do Estado das Autonomías, nos conduce a un dos problemas que temos, que é a deslealtad permanente entre comunidades autónomas e o Estado, e de maneira moi principal ali, donde as comunidades son gobernadas por un partido nacionalista que convirte en reivindicación identitaria todo ese encontro e conflictividade. Cree que lle chega a Cataluña este modelo, nestes momentos xa, tal e como están as cousas? Vamos a ver, claro, ao punto que chegamos é difícil. Eu creo que, en calquer caso, antes ou despois teremos que abordar, chámese como se chame, hai unha irresponsabilidade, pero en fin, non temos tempo para eso, moi grave por parte do nacionalismo catalán, de ter levado Cataluña ao drama da escisión dunha sociedade en dous, non? Porque o que estamos vivindo en Cataluña é unha sociedade que está neste momento rota polo medio, con mitad a mitad, se un ve as enquisas... Fala dos nacionalistas, o PSC tamén equivocouse na folla de ruta, digamos? Pudo equivocarse, pero non ten ni color a responsabilidade que ten, non? Quen ten conducido hasta ese punto, esa situación, e ten calentado, non? Inflado todo o suflé de reivindicación independentista, é evidente que non é o Partido Socialista. O Partido Socialista paga precisamente as culpas, porque como isto se ten convertido nunha dialéctica de confrontación, ambos polos se rearman e ambos salen fortalecidos. Fortalecese electoralmente o nacionalismo e fortalecese outro extremo que é a dereita. Como de preocupado está o señor Touriño co que está acontecendo con esa data marcada en vermello que é o 9 de novembro e con esas posibles eleccións plebiscitarias que se están anunciando? Bueno, máis alá da conxuntura, que xa é preocupante, obviamente, non? Como sucede toda esta irracionalidade dun goberno
con todas as bendicións que ten que ter, e ten un goberno en democracia que poda asomarse ao precipicio da ilegalidade, de colocarse fora da Constitución, bueno, máis alá de todo isto, que é como moi obvio, a miña preocupación vai un paso máis alá, non? É dicir, eu creo que mal estaríamos se non fóramos quen de recoñecer que hai un problema real, como a vida misma, de inserción de Cataluña en España, da relación entre España e Cataluña e o resto de España. Eso está aí. E, por tanto, temos que afrontar. Eu creo que eso xira basicamente en torno a dous grandes temas. Dous de fondo, que recoñecimento da identidade plurinacional de España, en particular da identidade nacional de Cataluña, temos que abordarlo, non está ben resolto, así o dice a maioría da sociedade catalana, e, por lo tanto, podemos negar o que queiramos, pero está aí. E outro tema é o tema da financiación. Me parece que tamén o tema da financiación hai que ir a un pacto político solvente que axuste, mellor que o que está axustado na actualidade, o déficit que efectivamente que teñen que ter todos os países máis ricos dentro dun Estado na financiación respecto ás zonas máis atrasadas, non? Porque isto hai que abordarlo. Pero no inmediato, hai que ter temor polo que vai pasar nas próximas semanas? Porque hai xente que ten temor de que as cousas, hoxe, bueno, hai incluso declaracións bastante altisonantes por todas as partes, alertando de que as cousas se poden poñer feas. Vostede que grado de preocupación ten con respecto a un choque de trens? Quero creer que non debe producirse ningún caso, e quero creer na madurez e a capacidade de resposta da sociedade catalana e da propia Generalitat, do propio presidente, no exercicio da súa responsabilidade de gobernación, e, desde logo, tamén da parte do Goberno de España. E creo que hai que introducir sensatez, templanza, para bordear este tema que ahora, no corto plazo, non ten solución. Por tanto, non vai haber unha boa salida de inmediato. Por tanto, temos que evitar o choque de trenes, que non cheguen a chocar, pero eu creo que esa é a aspiración máxima que podemos ter, salir deste impasse no que estamos metidos por irresponsabilidade e por puro oportunismo partidario de un e do outro lado, e por, en definitiva, estamos vivindo un fracaso, non? Este é un fracaso da política nun país que se chama España, que hasta agora foi capaz de convivir, e que ora, por unhas e outras razóns, dun e do outro lado, temos montado este desaguisado, non? Que non se vai a resolver con choque de trenes ni con ordeno e mando. Hai que cumplir a legalidade, hai que cumplir coa Constitución, pero dito todo eso, hai que pasar esta data e hai que abrir un camiño. Hai que abrir un camiño que seguramente terá que pasar por algunha fórmula de referéndum, que ten que pasar por abordar o problema de identidade nacional de Cataluña, e probablemente algunha máis, e ten que pasar por abordar o tema de financiación. E se non o queremos facer, teremos un problema. Seguiremos engordando, a partir de aí me perdo os trenes onde estarán, non? E a identidade galega, como anda? Bueno, a identidade galega vai daquela maneira, non? Este é un país, desgraciadamente, se un fai o balance, o fago no último capítulo do libro. Dun país minguante, non? Un país minguante, un país en declive, non? É verdad que cada vez somos menos galegos, podemos dar cifras, pero somos menos, cada vez temos menos ocupados, temos menos produción, menos renta e menos recursos públicos e privados. E o que temos é máis vellos, máis dependientes, máis inmigrantes, máis pobreza e máis débeda. Logo, no debate do Estado de Autonomía, seguro que o presidente é capaz de dar cifras, pero que non podrá nunca cambiar a realidade é esta. Claro, é un panorama moi negro? Bueno, non, creo que non. Galicia foi quen, dentro do ano 80, para aquí, de multiplicar por 5 o seu produto, a súa economía. Galicia é un país que, ainda cando entra na crise, está entre os primeiros 40 países do mundo, según todos os indicadores de bienestar, e Galicia é un país que non fai tanto, entre 2005 e 2008, que época de bonanza, tiña un 7% de paro, crecía moi por enriba de España, e tiñamos 200.000 ocupados máis que agora. Por lo tanto, é posible un rumbo, unha política, é posible salir adiante. Se vostede fora presidente da Xunta nestes intres, dígame 3 medidas brevemente que acometería e que non ve na folla de ruta do Partido Popular. Bueno, ponería en riba da mesa 3 grandes temas por enriba de todos. Seleccionaría 3 grandes temas que creo que están condicionando toda a marcha do país. O primeiro, a decadencia demográfica. Pero como se aborda eso? Porque todos temos claro que é un problema, pero parece que as eu creo que hai que convertirlo de verdade nun tema de Estado, nun tema de país, chamar aos líderes políticos, chamar aos sindicatos, sentar nunha mesa. Eu faría a proposta de un cambio na dirección de que, mentras non fagamos compatible
é unha folla de ruta que hai que trazar, pero hai que trazarse a meta. A meta para min sería ser capaces de compatibilidade maternidade e traballo. É dicir, os países como Finlandia, Suecia, Noruega, todos os países que teñen mellor a natalidade son países onde a muller traballa, maioritariamente, e onde hai unha red social de apoio á maternidade, de apoio ao traballo da muller, moi potente. Ese é o camiño, ni axudas á natalidade, nin historias, é dicir, a muller no mundo actual ten que traballar e quere traballar, e temos que organizar a vida, os horarios e a sociedade para que poda conciliar. Ese é un gran tema. O outro vital é o desempleo e a desigualdade social creciente de forma grave neste país. Claro, pero, insisto, como abordamos eso? Bueno, eu creo que hai grandes temas que hai que tratar, se xa a un nivel máis concreto. Necesitamos un acordo demográfico, necesitamos un alixeiramento moi potente de todo o que é a administración en particular. Non teño ninguna dúbida co esquema que temos hoxe da autonomía. As diputacións claramente sobran, creo que hai que suprimilas, creo que hai que reordenar a fondo o mapa municipal e hai que traballar nunha Galicia en rede, nunha Galicia cooperativa, o desorden, o minifundio, todo eso hai que afrontalo de raíz. Creo que hai que mobilizar claramente todo o que ten que ver coa terra e a súa incapacidade productiva, é dicir, en definitiva, fórmulas que permitan mobilizar productivamente todo o tema do desorden, facer un pacto polo territorio, e logo creo que hai que poñer o acento nun cambio de modelo de crecimento. Priorizar ao máximo a formación coas empresas, a formación e o capital humano, porque esa é a nosa ventaxa, e logo a posición atlántica de Galicia, que creo que é un dos factores diferenciais. Fala de alixeirar a administración. Estes días o señor Touriño apareceu nos papéis como consecuencia da incorporación de Alberto Ruiz Gallardón ao Consejo Consultivo da Comunidade de Madrid, neste caso en Galicia, Consello Consultivo. Vostede forma parte dese Consello Consultivo, non sei se pensa que terían que desaparecer eses consellos consultivos ou se hai demasiados. Vamos a ver, é como o estado das autonomías, 17, son poucas, son moitas, ao día deses son as que temos, non? Eu creo que, vamos a ver, creo que no caso de Galicia, en caso de outros parlamentos que teñen unha amplia capacidade legislativa e un amplio abanico competencial e responsabilidades propias, é un órgano creado no ano 95 e un órgano, para entendernos, prácticamente estatutario. Por qué? Porque é bon que o Executivo teña un órgano de todas as administracións públicas de Galicia, un órgano de control do rigor xurídico que garantice a adecuación á lei e a eficacia legislativa de todas as normas que produce. Esa é a función do consultivo. Se non a fai o consultivo, terá que facer o Consello de Estado. O que non podemos é... Teñen traballo, para que a xente nos entenda. Trabállase moito no Consello Consultivo? Bueno, trabállase máis cando estás na presidencia dun goberno. Posiblemente cando estás ao frente dunha empresa. Hai traballo no Consello Consultivo. Hai un volumen de dictames moi importante, hai un volumen, unha carga de traballo significativa que ten correlato e relación con todo o que produce o goberno autonómico e agora, ademais, o que producen tamén as outras administracións. Pero les fan caso no goberno autonómico, o Consello Consultivo? Bueno, rapidamente, para non decirlo de bueno, en fin, que, sin ser dubitativo, mayoritariamente casi sempre sí. Dicen, pero non é vinculante nin o Consello de Estado. Eu fui un subsecretario durante moitos anos en Madrid, por tanto, quen tiña a relación do Ministerio co Consello de Estado, era moi difícil levar unha norma a aprobación en contra dun informe do Consello de Estado. Prácticamente, eu non levaba nunca un tema a subsecretarios, a comisión precedente ao Consello de Ministros, que non fora consonte ao informe do Consello de Estado. Contaría cos dedos á man. Ás veces casi foi. E aquí pasa o mesmo, non? É dicir, é moi difícil que o Xunta de Galicia, un conselleiro se atreva a propoñer un tema sabendo que o Consello de Galicia lle acaba de decir que isto está mal, que por aquí infrinxe a lei, etc. Pero entende de todos os sitios que a xente neste contexto faga contas e diga, para que necesitamos 17 consellos consultivos? Como casi todo resulta que o exceso mata casi sempre as cuestións, non? E, polo tanto, o exceso nas retribucións, o exceso no número, o exceso na carga tamén da xente que está sentada nun Consello Consultivo, etc. Eu creo que hai que modular as cousas con sentido común e de acordo á función que realiza. Probablemente existan excesos, en moitos casos, non vou entrar agora neso, e claro, efectivamente, con toda a razón do mundo a xente dice, bueno, pero isto que é, non? Bueno, estamos rematando xa, pero como decíamos, mañá empeza o debate do Estado desta nación, que é Galicia, o debate do Estado de Autonomía, 25 anos cúmplense do primeiro. As cousas foron como podían ir neste país ou foron peor do previsto, do que tiñan previsto os que xa estaban na política hai 25 anos?
Que sensación ten? De frustración? Cal é a sensación 25 anos despois? Ambivalente, non? É dicir, no texto, no libro tamén abordo un pouco a reflexión sobre o pasado, todo o que foi isto. Eu son dos que valoro de maneira moi positiva todo o esforzo que fixo o país, a ciudadanía, con súas forzas políticas e democráticas para chegar a onde chegamos. Porque, bueno, en términos de renta e bienestar, en términos de autogoberno, de capacidade de gobernarnos e ter a nosa identidade, a nosa cultura e a nosa lingua, en términos da integración no proxecto europeo, en términos de democracia e libertades. Claro, este país non o podemos recoñecer se o mira atrás 25 anos, non? Por lo tanto, o cambio é inmenso, histórico. Eu non tería palabras para describirlo. Dito isto, foi perfecto, non. A democracia é imperfecta, non? E probablemente o que nos equivocamos foi non educar a xeración actual e as que veñen detrás, de que dito todo isto, de que temos un nivel de renta de bienestar que nin soñábamos fai 25 anos, etcétera, o acabo de decir, todo o tema europeo, que eu critico duramente, a falta de elementos dunha Europa que ten que ser unha Europa federal, unha Europa integrada política e económicamente, en todo caso, para España e para Galicia foi un revulsivo que nos fixo entrar na modernidade. Dito todo eso, pues temos unhas dosis de imperfección e de déficit. Claro, pero cando se torceu? Cando as cousas... Eu creo que basicamente se torce a partir da crisis que... Dicir, depende, non? A globalización, a caída do sistema social referencial alternativo, felizmente caído, pero bueno, en definitiva, todo eso fai o triunfo do neoliberalismo, do mercado, de novas reglas, que xa fan empezar a facer que teñamos menos marxen de xogo de maniobra. Pero a partir de aí, creo que a crisis é un tsunami que entra de forma devastadora nas playas occidentales, empezando por a galega, que estamos aquí na costa. Declárase socialdemócrata e galeguista. Xa non está de moda eso, nin de ser socialdemócrata, nin de ser galeguista? Eu penso que as conviccións non varían, non? Quero dicir, cada un ve o mundo a través dun prisma. Eu chamome galeguista ou identifico o galeguismo co compromiso cun país, cunha cultura, cunha lingua, cunha forma de estar no mundo. Para min eso, pois non o podo modificar, nin o quero modificar, é a miña terra, é a miña xente, onde me creo, onde sento, onde miro, miro o mundo dende onde nací, non? Por tanto, sí, creo que sigue estando vigente. E a socialdemocracia sufre crisis, pero creo que sigue sendo válido o desexo irrefrenable de loitar permanentemente pola igualdade e pola solidaridade. O problema é cando renunciamos ou non somos capaces de acertar a como expresarose a solidaridade e como expresarose a loita pola igualdade, non? Pero de fondo creo que sigue sendo moi válido. Que sigue vixente. Bueno, pois Emilio Pérez Touriño, crise global e crise da política, que creo que se presenta o vindeiro xoves en Compostela, unha ollada dende Galicia do que está acontecendo, que están pasando cousas que nunca pasaran antes. A ver se saímos desta. Sairemos desta? Seguro que sí, non? E como? Pois con... Peor ou peor do previsto? Bueno, probablemente nos costará, será unha sociedade diferente, non? Con pautas de comportamento diferentes, cunha mocidade en situación diferente. En Plata dificilmente podremos recuperar estándares, pero habrá outros, non? Habrá outros e, por tanto, teremos que saber vivir nese novo mundo, con pautas de comportamento bien diferenciadas, teremos que ser máis activos, máis buscadores, máis... Máis desiguais, vai ser? Espero que non. Creo que esa é unha gran reflexión ou unha última pregunta perfecta para unha entrevista. Creo que a desigualdade en si mesma é unha causa xeneradora de máis desigualdade, de máis pobreza, de menor crecimento económico, desencadena, a desigualdade é improductiva, é improductiva. É injusta. É injusta por enriba de todo, claro. Emilio Pérez Touriño, un placer, como sempre. Gracias. Imos facer unha pequena pausa de publicidade, xa lles digo, en canto voltemos, contamos todos os detalles do que está acontecendo con ese contaxio de ébola, unha auxiliar de enfermería de orixe galego que nestes momentos está ingresada nun hospital de Madrid. Falaremos con expertos para ver o alcance desta noticia, que, como lles decía, é a primeira vez que acontece nun país non africano. Enseguida voltamos.